Grupo Noya de Automoción patrocina este programa. Ola de novo, estamos xa en tempo de preguntoiro. Antes vían no noso tempo de novas a inauguración onte desa exposición organizada por Daun Compostela no Pazo de Fonseca. Sobre ela imos falar neste tempo de entrevista e ímolo facer co presidente da Fundación, Juan Martínez. Boa noite. Hola, boa noite. Que tal saiu todo onte na inauguración? Viamos bastante ambiente. Pois bastante, estamos moi satisfeitos, que había máis de 100 persoas e contentos e sobre todo pola impresión que se levaron todos os que asistiron das fotos, non? Quedaron contentos, creo que moitos sorprendidos e os protagonistas, que ao final eran onte os modelos, estaban todos orgullosos e algún moi sensibilizado, non? Ademais, vimos que había apoio das institucións da cidade, que iso tamén é de agradecer, non? Iso tamén é de agradecer, non? Xo decía onte na propia inauguración, o agradecemento ao Concello, á Universidade por cedernos o sitio, pola colaboración que mantén con nós, igual que o Concello, que a Diputación e que a Xunta de Galicia, non? Sempre se pide máis e nos gustaría que a colaboración fora maior, pero temos que recoñecer e estar moi satisfeitos do trato e da sintonía que hai en este sentido a hora de sacar adiante proxectos que presentamos, sobre todo no Concello, non? Que é a institución que temos máis preto e que sempre está aí ao noso carón. Bueno, esta exposición chamase Miradas e son iso, non? Miradas sobre a realidade das persoas con síndrome de Down para amosarnos que non son tan diferentes, non? Exactamente, é dicir, o que tratamos de mirar con este proxecto é un pouco o día a día das persoas con discapacidade, das persoas con síndrome de Down, para que a xente se dé conta, se mira máis alá desa fracción de segundo que aparece na foto ou que din as propias fotos, que as diferenzas que hai entre uns e outros son moi poucas e son moito maiores as semellanzas, non? Optamos por dividir a exposición en 5 temáticas para poder amosala e eu creo que aí se mostra desde que os máis pequenos que traballando na Fundación hasta os adultos que están ou traballando ou preparándose para traballar e aqueles que viven xa en parella, creo que teñen un proxecto de vida, cada un de nós temos o noso propio proxecto de vida, o que tratan é de leválo adiante e ese é o que tentamos amosar e para que a sociedade se sensibilice un pouco máis. Onte escoitábamos a Carla, nese acto de inauguración, ela contaba, non? Que quería ser perruqueira, contaba un pouco, bueno, pues, as cousas que fai, que patina. Esa é a imaxe que se quere trasladar. Exactamente, que esa é a imaxe que se quere trasladar. A ver, Carla o decía moi ben na súa intervención, se ela quere ser perruqueira, pois está indo a unha academia de estilistas para aprender. Gustalle patinaxe, vai 2 días a semana ao club de patinaxe de Fontiñas a practicar e a pasalo ben porque é unha das afeccións que lle gusta, non? Pero ela depois decía, pois Irene aparece tocando piano porque lle gusta moita música e además toca o piano moi ben, hai que recoñecelo, pois o Juan Carlos que estaba facendo prácticas de xardiñería porque, bueno, se está preparando e quere ter un traballo como tantos españois en estes momentos, non? Ou Carlos e Cristina, que son mozos e están facendo proxectos de futuro, como fixemos moitos e como están facendo outros cando chega o momento e pasas desa etapa de xuventude á etapa adulta e decides emprender o camiño en solitario acompañado, pero digamos que fora da familia. Dicía que está a exposición dividida como en 5 bloques temáticos. Este último da parella quizás é o que máis lle sigue chocando a xente, non? Eu creo que sí, é dicir, todavía, igual que nos anos 80 era raro ver a persoas con síndrome de Down en colexios ordinarios. Hoxe é moito máis habitual, afortunadamente, esperemos que o siga sendo habitual durante moitos máis anos, o feito de que teñan ilusión e que queiran formar unha familia, que queiran ter moza, casarse e que algúns incluso fagan plans para poder ter fillos, e que logo as circunstancias son as que son. Eu creo que eso sigue sorprendendo todavía a moita xente que pensa que por ter síndrome de Down ou por ter discapacidade intelectual sempre tes que estar debaixo con teus pais ou con un familiar e é certo que en determinados aspectos necesitan apoios ou necesitan consellos como nos pasa a nós en tantas cousas, non? Pero si queren seguir adiante, si están ilusionados cando teñen 18, 20 ou incluso antes
oye, pois todos queren ter mozo, é dicir, todos queren ter unha parella, e eu creo que eso, se nos paramos a pensar, nos ocurre, non ao 100%, pero a gran maioría de calquera de nós. Bueno, pódese ver eso nas fotos desta exposición de miradas, pero tamén, como dicíamos, outros aspectos como o traballo, como as afeccións, como os máis cativos. O traballo tamén aínda queda moito camiño por andar, non? O traballo queda, a ver, queda moito un camiño por andar, unha, polas circunstancias nas que estamos, non? Somos conscientes de que, bueno, as persoas con discapacidade sempre están moito peor que a sociedade en xeral, se estamos falando dunha taxa de paro do 24, do 25% na población en xeral, nas persoas con discapacidade eso chega case ao 80%, non? Ao 70 e pico por cento. Nós temos que recoñecer que no caso da Fundación Dan Compostela, do grupo que temos así de adultos xa en edade de traballar, bueno, en estes momentos hai 11 persoas que están traballando en empresa ordinaria, e temos, bueno, pues outras 20 e pico, cerca de 30, que están aí loitando e preparándose e con ganas de poder amosalo, non? E en eso estamos traballando para intentar darles tamén unha oportunidade. Pouco a pouco vense pequenas boas noticias, non, tamén neste ámbito. Lembro-me agora na presentación da exposición que falaba Pamela de que ela, bueno, pues que está traballando, non, de limpando o Pois edificio. sí, digamos que foron as dúas últimas incorporacións que tuvemos aí con Limpeza Salgado, que estamos moi agradecidos, que empezaron pois en xuño e decidiu contratar a dúas persoas. Unha foi Pamela, que ademais é a que se encarga de manter impoluto o local da Fundación, e tamén outra compañera que está traballando na tenda de Limpieza Salgado, que estuvo en principio, que era un contrato de 3 meses, e despois de amosar o que é capaz, pois acaba de conter un contrato indefinido, non? Co cual pois é unha alegría para eles, en primeiro lugar para eles, porque non te podes imaginar cando teñen esa oportunidade de traballar e lle dicen que lle van a firmar un contrato, como se alegran e como se amosan. É dicir, como calquera que este na súa situación, como calquera persoa que este no par lle diga, mira, temos este traballo para ti, e que che digas que sí, non? Supoño que para as outras persoas que forman parte do colectivo, bueno, pues ver que alguén o consegue dá ánimos, non, para seguir intentando, igual que tamén o caso este que víamos aí uns días tamén deste mozo que conseguiu, bueno, pues aprobar unhas oposicións do Estado, non? É un aliciente. Evidentemente, é dicir, ao final para os compañeiros non deixan de ser un espello no que mirarse, non? Eu creo que, como nos pasa a calquera de nós todos, a medida que vas medrando e cando eres un cativo, sempre te queres parecer a alguén. E creo que esa sensación síguese mantendo incluso na vida adulta, non? Todos temos algún modelo o que nos gustaría parecernos, ou todos queremos chegar a algunha meta. A eles pasa exactamente igual, e cando un compañeiro consigue un traballo, a le dicía entre todos os demais é un día de festa, non? E o que están, pois, unha envidia sana e intentando ser o próximo que se sume esa lista. Faltanos a nós, non? Quizáis aceptalo máis. Eu creo que sí, e eu, a ver, poñía ahora o exemplo de Limpieza Salgado como tuvemos moitos outros antes, non? É dicir, bueno, pues, quixo apostar por contratar a persoas con discapacidade e a experiencia que acaba de renovar e acaba de ampliar contratos, co cual, pues, están demostrando tamén as propias persoas con discapacidade que cando se lles dá a oportunidade son capaces de sorprendernos a todos, a nós os primeiros, por moi preto que estemos todos os días con eles. Pois amosar todo isto era o obxectivo da exposición, volvendo á mostra. Dan Compostela botou man de 5 fotógrafos que eles mesmos se confesaban sorprendidos, non? Por como foi todo o traballo, todo o proceso. Exactamente, o que optamos foi por, digamos, que dividir o proxecto en cinco áreas, non? 5 temas diferentes. Pois por un lado están as actividades da Fundación, e aí se encargou Cristina de Midel, unha fotógrafa alicantina, de facer presenta 6 fotos da súa serie, é dicir, que fan habitualmente, neste caso son rapaces pequenos, pero poderían ser tamén os maiores, que fan habitualmente na Fundación. Despois temos unha segunda serie que é a música, que se encargou Moncho Rivadulla, un fotógrafo que está ahora residindo en Teo, de vir con un grupo de rapaces que veñen á Escola de Música Berenguela habitualmente xa desde fai tempo a amosar, é dicir, como viven esa afección pola música e esa creatividade, como sacan esa, digamos que esa vena que xa nos gustaría ter a moitos, non?
Óscar da Costa foi o que se encargou do tema da autonomía para amosar, nós traballamos desde pequenos, de que son cativos, pois para amosar como desde aqueles que van á escola queren ou se fan o bocadillo, se fan o almorzo xa por eles mesmos, e hasta que son maiores, pois a María, que está traballando, e aparece na foto pois indo de compras na tenda, Pamela, que está precisamente pois limpando, ou o caso de Juan Carlos, que está facendo as prácticas, ou Fran, que xa vai só un autobús, no? Luís Díaz foi o que se encargou do tema máis lúdico, por decirlo así, das afeccións, de amosar as afeccións, e aí saile Carla patinando, pois saile Javi xogando a PlayStation, ou saile Cristian dándolle a comer o seu cabalo, Cristina falando con súa irmán. E con Rafa Pasadas, un sevillano que ahora está en Santiago, optou polo tema da vida en parella, pois escolleu a dúas parellas da fundación e sacou situacións normales para eles, e además que causaron moita expectación. Carla facía alusión a Carlos e a Cristina, que é unha das dúas parellas que, bueno, pues, fixo a serie de fotografías no Franco, e a verdade que quedou todo o mundo sorprendido e todo o mundo con ganas de poder aparecer en esa instantánea. Bueno, ata cando podemos ver as fotos no Pazo de Fonseca? No Pazo de Fonseca se podrán ver este vindeiro martes, de 11 a 2 e de 5 a 8:30, e a nosa intención é que logo pois, poder movela, pois, levala a concellos da comarca, pois, a Meste, Oroso e Ordes, son os cos que estamos agora en conversas para concretar datas, e que a nosa intención é poder volver en decembro, na segunda quincena de decembro, poder volver a Santiago a outros emplazamentos para que todos aqueles que queiran verlo, pois o poidan ver. De feito, incluso onte, falando co vicepresidente do Ateneo de Ourense, tamén se mostraba disposta a poder levar a exposición a Ourense, e nos agora o que queremos é amosar o traballo dos fotógrafos, pero ao mesmo tempo que transmiten as fotos é o que nos están transmitindo as persoas con síndrome de Down. É importante tamén que algunhas das imaxes, 12 das imaxes, van formar parte dun calendario solidario que, bueno, debería estar xa a venda, non sei xa o temos casi, non? Todavía non, está, esperemos que esta semana non lo poidan facilitar, pero bueno, somos conscientes de que pola época moi particular na que estamos esta semana, pois as imprensas teñen bastante traballo e queremos poñela a 12. Son 12 a exposición son 27 fotos, e seleccionamos 12 para facer o calendario, pois para axudar un pouco a ampliar a que chegue a máis xente esas miradas, e que todos empecemos a ver as persoas e nos olvidemos das discapacidades ou do color da pel, ou de ser rubio, moreno, ou como sexas. Onde podemos atopalo o calendario? O calendario intentaremos desde a propia fundación, é dicir, na nosa página web se pode coller o que queira colaborar con nós, vamos a poñer a venta a 5 euros, e logo pues, tamén estamos buscando puntos colaboradores, comercios e entidades que queran colaborar con nós e que o poñan a venda, e intentaremos sempre que onde estea a exposición por ter calendarios para aqueles que o queiran adquirir. Bueno, un calendario importante por dúas razóns, unha por estender estas miradas sobre as persoas con síndrome de Down, e logo tamén polo que se poida recadar, non? Que supoño que todo será benvido. Sí, claro, evidentemente, estamos en unha situación igual de complicados para todo o mundo, creo que se salva moi pouquinha xente ou algúns afortunados da situación na crise que vivimos, e para nós tamén é importante as colaboracións e as aportacións ao final para seguir traballando e dándolle unha oportunidade ás persoas con síndrome de Down. E hai a preguntar como se vive en Down Compostela a crise? Pois como en todos lados, con moitos agobios e con moita certeza de cara ao futuro. A verdade é que non sei, temos a sorte que hai 100 persoas con síndrome de Down e con discapacidade intelectual que nos están animando a non parar, a seguir poñendo en marcha proxectos novos, pero moi complicado pola situación, é dicir, as axudas de entidades públicas e privadas está baixando como en todos os sectores. As familias, hai moitas familias que o están pasando mal como todo, e bueno, e iso ao final pues, é todo o que suma, e todo o que a nós hasta ahora nos estuvo axudando, e nos toca apretarnos o cinto como a todo o mundo. E a nivel das familias, das persoas con síndrome de Down, supoño que tamén lles estará tocando algo dos recortes. De feito, a Federación Española, queixábase, non hai moitos días, por estes recortes que tamén lle tocaban, supoño que haberá preocupación, non? Claro, hai preocupación, é dicir, a ver, nós temos casos e temos familias ahora mismo que, afortunadamente, a persoa que está traballando, a única persoa que traballa na familia é a persoa con síndrome de Down.
e pois, supoño que nos pasa a nós como lle pasará a outras moitas entidades do noso sector. E evidentemente pois, esa situación nos preocupa, somos conscientes de que para o ano que ven nos presupostos do Estado falan de que hai 2 millóns de euros menos dedicados a discapacidade, estamos pendentes a ver que pasa cos presupostos da Xunta para o ano que ven, pero decir, todas as previsións son pesimistas, non? E aí seguimos loitando e esperando. E con proxectos, non? Que tan Compostela non para, iso... No, é que eu creo que aí nos pasa a todos, non? É dicir, hai que seguir innovando, hai que seguir apostando e hai que seguir dándolle oportunidades, non? É dicir, o que te comentaba antes, estamos ahora mismo a ver se, a pesar da situación de crisis, pois somos capaces de meternos no emprendemento social e xerar emprego para as persoas con discapacidade. Queremos poñer en marcha xa o piso de Fontiñas para o proxecto de vida independente, para darlles a oportunidade a esos mozos e adultos que queren probar a vivir fora de casa dos seus pais, e, bueno, aí seguimos. E que no tema da discapacidade física sí que hai máis camiño andado, non? Que no caso da discapacidade intelectual van un pouco máis por detrás. A ver, ¿no? posiblemente, tío, comentabas antes no caso de Diego, o rapaz este de Lugo que acaba de aprobar a oposición, son as primeiras, para que a xente o entenda, é certo que en toda a convocatoria de emprego público hai unhas prazas reservadas para persoas con discapacidade en xeral. Nos, tanto desde Daun Compostela como desde Daun Galicia, Daun España, da Federación Española, vimos apostando porque dentro dese cupo se faga un subgrupo para persoas con discapacidade intelectual, porque a hora de presentarse unhas oposicións e teñen menos posibilidades que as persoas con discapacidade física. O Ministerio de Administracións Públicas sacou agora esta convocatoria, se presentaron en Galicia, había 3 plazas, pois Mauro de Daun Lugo pois conseguiu unha das plazas, co cal para nós é unha alegría. Nós tamén tuvemos mozos que se presentaron a oposición, que se conseguiron superar o examen, e, bueno, pues que na parte de concurso, pues como pasa sempre, non hai poucas plazas, pero sí están aí loitando, e pues é unha alegría para todos e un camiño que esperemos que imiten todas as administracións a pesar dos famosos recortes e dos tristes recortes, non? Bueno, pois esperemos que consigan moitos máis éxitos. Por certo, antes de rematar, que de paso que compran o calendario solidario tamén poden comprar algunha participación da Lotaría de Nadal, non? Algunha participación da Lotería de Nadal, mantemos a 3 euros a participación e esperamos poder facer felices a moita xente o 22 de decembro, non? Bueno, pois que toque, o importante que toque, non? Oxalá. Juan, moitísimas grazas e ata outra, a seguir traballando. Gracias a vos. Pois ata aquí chegou este preguntoiro. Lembren que poden seguir vostedes informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí. Grupo Noya de Automoción ha patrocinado este programa.